A empresa Tarrío Suárez iniciou as obras de mellora da accesibilidade entre o Malecón e o recheo portuario de Ribeira, no treito comprendido entre Rosalía de Castro e a antiga estación de autobuses. Os traballos, que suporán un investimento próximo aos 50.000 euros, consistirán na instalación de xardineiras a modo de baranda, así como a construción de ramplas para garantir a accesibilidade. Esta obra engádese a outros proxectos previstos na zona do Malecón, como a instalación de dúas marquesiñas e a colocación dunha baranda no treito que vai dende Rosalía de Castro ata o mercado municipal. Tiñamos todavía pendiente o colocar a barandilla no tramo que vai entre a nova parada de autobuses e a calle Rosalía de Castro, cousa que se está licitando, e tiñamos tamén a encomenda de facer o mismo na parte que vai entre Rosalía de Castro e a antigua parada dos autobuses. Pois ben, aí chegamos a un entente que en vez de unha barandilla poda ir unha jardinera e un césped tamén con plantación dos mesmos árboles que temos na mediana, e polo tanto iso é o que se está facendo, é unha obra que está facendo Tarrío e Suárez, que sei que ronda os 40.000 euros, non? A outra parte tamén ronda esos 48.000 euros e, bueno, eso se complementa con outra serie de cuestións que tamén están a licitación, como son dúas marquesiñas para tamén esa zona do pueblo, no? Que son marquesiñas que teñen que ser diferenciais con respecto ás que hai para que teñan unha, digamos, estética pois acorde co entorno. Dase así cumprimento aos compromisos adquiridos con Portos, posto que o Concello e a Xunta colaboran na urbanización do paseo entre as Carolinas e o Malecón, asumindo un treito cada administración.